cuidado, Nico. Ven, mi Lorey. Esta proba, a finalidade dela é valorar as cualidades naturales dos cas, sobre todo a nivel venatorio, e outorgarlles unha cartilla de traballo. Estamos falando, aparte, dunha proba sin morte, non onde se valora os cans, esas ganas de traballar, esa conjunción de catro, traballar en equipo.